Programa ofrecido por... Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos desde Arribadomia, os estudios centrais de Canarias Baixas. Empezamos unha nova edición do programa Falemos e falaremos de o Concello de Muros desde o punto de vista da primeira teniente de alcalde e concelleira de Cultura e Turismo, Caridad González, do Partido Socialista. Forma goberno co Bloque Nacionalista Galega, que lidera a alcaldía. Fai unhas semanas estaba a portavoz do Partido Popular. Vamos a ver cal é o análisis que nos fai a primeira teniente de alcaldesa do Concello de Muros, Caridad González. E analizaremos tamén, para pechar un pouco o ciclo dos participantes, co alcalde de Barro, o nacionalista José Manuel Abraldes. Logo de pasar o resto dos compañeiros da corporación recientemente por estos estudios, incluso coa renovación do Partido Popular que cambiou o candidato fai unhas semanas ou uns meses, pois hoxe ven e estará connosco o señor Abraldes. E abrimos este turno de análisis e de entrevista con a directora xerente de unha das empresas que prestan servicios, principalmente servicios agrarios en Galicia, que é SEAGA, que son as iniciales de Servicios Agrarios de Galicia, Sociedade Anónima. Ela é unha coñecida desta comarca. Luísa Piñeiro, moi boa noite, benvida, como estamos? Hola, boas noites, que tal? Facía tempo que estábamos comentando que non viña vostede por aquí por outras ocupacións e outras historias. Como valora vostede que leva tempo na política, como valora a situación que nos toca vivir con este crisis de goberno e unha presunta corrupción que ataca precisamente ao goberno? Pois sí, a verdad que, bueno, co tempo xa que levo en política e compañeros que levan máis tempo nunca vivimos unha situación como a que estamos vivindo ahora mismo no noso país. A verdad que a situación é vergoñenta, a situación é moi preocupante, máis preocupante o mellor do que se está trasladando na rúa, e a verdade pois que vimos de ver onte a un presidente do goberno que sale a pedir perdón. Entonces, pois, con maior motivo, estamos nun momento moi crítico, nun momento que esa democracia, ese país libre que como é España se está tambaleando, e polo tanto, pois, entendemos que aquí, e desde o Partido Popular, yo estamos pedindo, e xa compañeros do partido yo están pedindo que aquí ten que convocar unhas eleccións. E el mismo se retratou onte cando dixo que non iba a convocar eleccións porque había que evitar un goberno do Partido Popular e de Vox. El sabe perfectamente
que esas eleccións non as vai a gañar, e el pois está poñendo o seu interés por riba dos intereses de España e de todos os cidadáns, que é o que lle ten que preocupar a un presidente do goberno. Lle ten que preocupar España e os cidadáns de españois e non o seu propio partido e todas esas, como decías, presuntas corrupcións que se están envolvendo tanto no seu partido como no seu goberno, como na súa familia e na súa vida personal. Claro. E aquí hai momentos en que hai que tomar decisións, hai que ser valientes, e estamos falando de casos donde hai probas, donde hai informes que son vergoñentos, ler eses informes con esas conversas, con esas transcripcións que xa están feitas, que non estamos falando, e eu son unha gran defensora da presunción de inocencia, e aquí tamén o quero deixar, pero aquí estamos vendo probas xa sobre a mesa, o mismo presidente admitiu todo este tipo de conversas e comentarios, e polo tanto, oye, aquí hai que tomar decisións, e se non é valiente para dimitir, pois que convoque unhas eleccións, que o povo diga que goberno quere para o seu país, e o que non podemos é levantarnos cada día, porque, bueno, estamos vendo nos medios de comunicación que ainda queda moito por sair, non sei se queda moito ou non, pero xa o que temos é bastante, e non podemos levantarnos pola mañán pensando en que noticia nos vai a dar este goberno con respecto a temas de corrupción e delitos como se están vendo hoxe no día a día. Claro, a situación é difícil porque non hai orzamentos, e eso, lógicamente, pues, afecta ao conxunto de España e tamén supoño que a credibilidade do país, non? Claro, efectivamente, el de feito, pois, si vamos a épocas anteriores, anos recentes, cando ele estaba na oposición criticando todas esas decisións e esas posturas que estábamos tomando cando gobernaba o Partido Popular, ahora mesmo está facendo o contrario, non? Un país sin presupostos tanto tempo, un país a deriva, un país que non sabes con que noticia te vas a topar o día siguiente, e un país onde é imposible gobernar con todo o grupo de socios que ten. Nesa responsabilidade, ou na toma de responsabilidades do Partido Socialista, tamén de que xeito implica os partidos que apoian o Partido Socialista? Hombre, a implicación é total. Eu estou falando aquí do Partido Socialista e dun presidente que é dun Partido Socialista, pero que quero falar de todos os que apoian a este goberno. No seu momento, pues, por ideoloxías políticas, por acordos puntuais que lle costaron moito a todos os cidadáns, que quero tamén mencionar aquí, apoyaron a un presidente do goberno. Bueno, tan lícito como calquer outro partido político. Pero a día de hoxe, con todo o que temos sobre a mesa, con todos os casos de corrupción que temos sobre a mesa, os grupos que o están apoiando teñen que tomar unha decisión, teñen que desvincularse e teñen que decirse que aquí hai que convocar unhas eleccións e aquí hai que facer pois unha nova reestruturación do goberno de España e que os cidadáns elixan o goberno que sea, pero que sea elixido polos cidadáns e non porque el non queira que goberne o principal partido da oposición. Señora Piñeiro, se lle parece, deixámolo, vostede estaba convocada para falar de SEAGA como directora xerente e, digamos que SEAGA, Servicios Agrarios de Galicia. Que ven sendo esta sociedade e que servicios está prestando e presta en Galicia? Bueno, pois como decías tamén na introdución, a empresa SEAGA é unha empresa pública adscrita pois á Consellería de Medio Rural e, polo tanto, bueno, pois naceu con esa intención nos seus anos, pero, bueno, a verdade é que eu levo ali desde o ano 22, que estou de directora xerente, e se ampliou pois, a diversidade de traballos que se estaban levando a cabo desde a épocas anteriores a a actualidade. Ahora mesmo prácticamente estamos traballando con todas as consellerías da Xunta de Galicia, mayoritariamente evidente coa Consellería de Medio Rural en temas pois forestais, agrarios, medioambientais, que a Consellería de Medio Ambiente, con mar tamén, con emprego, bueno, pois estamos levando a cabo pois unha serie de traballos por todo o territorio galego e con esa diversificación que empezamos pois fai uns 2-3 anos xa na nosa empresa. Aquí na comarca temos pois moitas cousas en marcha tamén, como, bueno, estamos na zona do río Umia, nos concellos de Cuntis, Moraña e Forcarei facendo unha restauración fluvial e tamén do bosque de Ribera. Acaba de presentar a conselleira tamén as bases operativas de incendios no concello de Portas e de Valga, que en breve comenzaremos a traballar tamén nelas e, bueno, tamén o proxecto tamén do convenio de xestión de biomasa, onde, aparte de traballar pois, en toda
en todo o territorio galego, pois tamén especialmente nesta zona tamén así o estamos a facer, igual que nos tramos do Camiño de Santiago, e bueno, pois unha serie de traballos, de encomendas e de encargos que desde todas as consellerías prácticamente a día de hoxe estamos levando desde a empresa SEAGA. Bueno, pois logo entramos un poquinho máis en detalle, pero antes de nada me gustaría que reafirmara a prohibición de facer lumes dadas as temperaturas e na época estival de que estamos, non? Nin as concesións antes previas aos permisos concedidos, pois agora quedan en suspensión, non? Hasta nova, digamos que climatoloxía, non? Efectivamente, quedaríanse anuladas e, bueno, a previsión desta semana con estas temperaturas e de cara ao verán é posible que... Hai que tomar en serio os incendios, non? Efectivamente. E as consecuencias que traen. Exactamente, porque ás veces, bueno, moitos incendios parten desas queimas de domicilio, que, bueno, pois non se controlan o suficiente, ou se escapa algo, ou queda pola noite a última hora todavía pendiente de apagar. Entón, pois sí que hai que ter moito cuidado porque pode ser moi perigosos. Claro. E me gustaría que entrara a fondo nese convenio da Consellería de Medio Rural con SEAGA e coa FEGAN, coa Federación Galega de Municipios. Para que, como funcionan e que contén este convenio, señor Viñeiro? Bueno, pois este convenio de xestión da biomasa nas faixas secundarias, que se denomina así a esas áreas que están fora dos núcleos rurales, eses 50 metros desde a línea de delimitación do núcleo rural, pois son xestionadas a través deste convenio. Este convenio se firma, pois, como ben decías, a tres bandas, con a FEGAM, coa Consellería de Medio Rural e con SEAGA, donde, aínda que a financiación económica toda é propia da Xunta de Galicia, e aí pois é un convenio, a verdade que, bueno, ahora mesmo están adheridos 288 concellos de toda Galicia, estamos falando pois de máis do 92% dos concellos están adheridos, e a verdade é que é unha ferramenta moi positiva para os concellos, así os trasladan, porque aí, bueno, todos os concellos se queixan de que a veces teñen poucos recursos, tanto, bueno, personal como para xestionar esta biomasa, e polo tanto, pois a través de SEAGA temos esa colaboración, non? Comenzamos os traballos principalmente con esas inspeccións desas faixas secundarias, onde, bueno, os concellos solicitan que se inspeccionen esas parcelas para comprobar que estén limpas ou non. Ou non representen, polo menos non representen peligro, non? Exactamente, si sería, non se permite ter a maleza superior a 1 metro e máis árbores que son os eucaliptos, os piñeiros e o que aquí coñecemos como as acacias, non estarían permitidas pois nesta zona, porque é a zona que protexe o núcleo, non? Por lo tanto, pois é recomendable que esa zona este pois limpa e en perfectas condicións, porque se temos un incendio fora desta faixa secundaria, que non entra a faixa e que teña esa protección cara ao núcleo de vivendas que é o propio núcleo rural de cada un dos concellos, non? Entón, pois, bueno, se haga inspección a todas as parcelas, notifica a eses propietarios que non teñen a limpeza feita, e os concellos pois tamén teñen outra ferramenta dentro deste convenio, que cando hai algunhas parcelas pois, por descoñecidas ou porque os propietarios non recibiron as súas notificacións, pois tamén teñen unha superficie anual donde SEAGA pode facer eses desbroces nesas parcelas que están pois abandonadas todo o ano e que son as que generalmente pois crean o problema e o perigo tamén para o resto dos veciños. Os veciños pois que viven no núcleo e que viven nas aldeas manteñen as súas parcelas limpias, pero, bueno, estas parcelas que quedan aí aisladas no medio son as que ás veces dan os problemas, non? E logo outra ferramenta que teñen tamén é a limpieza de vías municipais. Teñen hasta 12 kilómetros tamén no ano para poder solicitar. Hai un plan preventivo de maquinaria que este ano, pois, facendo balance no ano 24, tivemos maquinaria distribuída por máis de 120 concellos de toda Galicia, facendo tamén tarefas de prevención. Todo isto vai dentro dese programa de prevención contra incendios forestais que ten en marcha a Consellería de Medio Rural e, polo tanto, pois, os concellos é un convenio totalmente gratuito que a financiación, como decía, que son máis de 12 millóns de euros, é asumida pola Xunta de Galicia. E como novidade, pois este ano tamén, e aquí, bueno, vou a comentar o caso particular dun concello desta comarca, que ademais, como estamos aquí nesta comarca, me gusta comentar o que Sanxenxo ano pasado fixo toda a inspección das súas parcelas,
se fixeron as reunións tamén aos veciños para informar en que consiste este convenio e tamén dende o Concello lle ofrece pois planta aos propietarios porque, bueno, esas zonas que hoxe limpamos, todos sabemos que o mellor con temperaturas altas e choiva, aos 15 días volvemos a ter a maleza, entón pois é unha maneira de manter tamén esas parcelas pois con unha plantación de árbores frondosas ou frutais ou pradeiras en función do que estuvera destinado ese terreno anteriormente e poder colaborar así o Concello que lle pon en marcha neste caso, que foi unha medida tan acertada que ben certo que este ano no novo convenio se foi a introducir tamén esta ferramenta, non? E tamén isto pois é moi beneficioso tamén para detectar todos eses erros catastrais que hai sobre o territorio. Desta maneira, pois tamén Sanxenxo este fin de semana o seu alcalde fixo unha reunión cos seus veciños para corrixir unha parte do catastro que non se corresponden ás parcelas e os propietarios. O sea, como podes ver, tanto ten beneficio para os veciños como para os concellos, como para os propietarios destas parcelas, ¿no? En definitiva para o país, pero cando hai parcelas onde os propietarios ou non están ou non viven na zona e non se enteran, non hai maneira de que se poidan localizar ou, bueno, neste caso, como se responde? Se limpia igual, se desbroza igual, se actúa de xeito que sin facer daño, pero eliminando o risco de incendio, non? Exactamente, aí hai un trámite legal que hai que completar, que son as notificacións e as publicacións, pero unha vez que o expediente está rematado, o Ayuntamiento, o Concello neste caso, nos envía o expediente a SEAGA e SEAGA pode actuar por unha execución subsidiaria desa parcela e a mantería limpia igualmente. Fora de risco, fora de risco de maleza para incendio. Sí. E ao propietario se lle pasa algún importe por este tipo de traballos? Sí, efectivamente. Depois, bueno, ahora mismo se está coordinando coa Triga tamén para facer este tipo de cargos sobre a parte proporcional que lle corresponda pola limpeza. E logo tamén hai unha figura dentro deste convenio que naqueles concellos, que son concellos pois con alto risco de incendios, que están sufrindo incendios pois prácticamente todos os anos e que teñen certo risco, pois hai unha figura que é a denominada parroquia priorizada, donde os propietarios desas parroquias si poden establecer un contrato directo con SEAGA para manter a parcela limpia anualmente. E aí se encargaría SEAGA de facer esa limpieza a un coste de 420 euros hectárea, que tamén o digo que é un coste pois que os veciños e os propietarios pois tamén lle resulta moi económico e se despreocupan da limpieza desa parcela que asumiríamos nos directamente. Esa catalogación de parroquia priorizada ven, lógicamente é un término técnico que vostedes otorgan, non? Sí. Porque haya habido moitos incendios nos últimos anos ou X. Sí, unha serie de índices que se definen na comisión que temos que nos reunimos mensualmente, a FEGAM, a Consellería de Medio Rural e SEAGA, pois hai uns parámetros no que as parroquias... Nas zonas de Rías Baixas hai bastantes ou hai varias? Hai moitas na zona do Barbanza, na zona de Condado Paradanta, Baixo Miño, e a zona onde están máis definidas as parroquias priorizadas. Sí, porque nos últimos anos hubo máis problemas aí de incendios. A igual que algúns concellos pilotos tamén que se colleron estes anos, na provincia de Pontevedra temos o Concello de Sotomayor e o Concello de Gondomar tamén, por certa problemática de incendios e por unha gran masa arbórea de eucalipto pino que estaba dentro desas faixas secundarias e se decidiu executar toda a faixa. Os concellos adheridos de 315 están 288. A adhesión é voluntaria? Depende de, non sei, de a población que teña o concello. Vigo se pode adherir, Villagarcía, Ribeira, ou só teñen que ser concellos pequenos como e máis rurales, como Lousame ou... Non. A adhesión é totalmente voluntaria e para os 313 concellos de Galicia. Temos cidades adheridas. Son 288 os que hoxe en día están cos seus trámites xa finalizados e adheridos, pero é ben certo que hai algúns xa que están en trámite para esa adhesión.
teñen que aprobar un plan municipal de prevención de incendios no seu concello, o cal ese plan tamén yo elabora a SEAGA, non terían que facelo tampouco externamente nin cos seus técnicos, e, bueno, podemos falar de que o mellor quedarían pois moi pouco sin adherir. Ahora mesmo debemos ter 10 ou 12 concellos que están en trámite xa para adherirse. Porque é unha ventaxa importante, non? Sí, o convenio todos son ventaxas, facilidades e, bueno, tanto para os concellos como para os veciños, porque ao principio pois nos atopábamos moitas veces que generaba pois unha reticencia ao recibir esta notificación na vivenda, non? Pero hoxe en día o tanto reclama e denuncia en varios concellos me teñen trasladado que non dan abasto co número de denuncias que presentan os veciños, porque tanto presenta o que quere que ter a finca da súa extrema limpa como que non a ten limpa. Entonces é un enfrentamento entre todos, non? Entonces, para que te fagas unha idea, ahora mismo estamos nuns datos de que cando inspeccionamos un concello, en torno a un 60-65% das parcelas están xestionadas, é dicir, están limpas, non? Pois quedaría ese 37-38% que non están xestionadas, das cuales un porcentaxe moi alto son de persoas descoñecidas, heredeiros, ou xente que non recibe a notificación. Por eso que a evolución é moi positiva, a xente está moi concienciada xa, e, bueno, pues non estamos falando de monte nin terreno de protección forestal, estamos falando desas faixas que están salvaguardando, nestes casos, os núcleos rurales e as vivendas frente a posibles incendios que puedan entrar. Outra das actuacións que vostedes fan é a prevención e o control contra a velutina. Como afecta esta plaga e cales son os seus procedementos? Como actúan? Bueno, esta plaga que é conocida en todo o noso territorio, como a avispa asiática. Exactamente, a velutina. Pois o ano 2023 todos recordamos a gran cantidad de velutina que tivemos. Estamos falando en torno a uns 60.000 avisos de nidos que tuvemos en SEAGA, que tuvemos que xestionar, retirar ou neutralizar, non? Ese foi un ano dun punto de partida, non? No que nos plantexamos pois tomar unha serie de medidas, tiñamos pois un comité para estudiar a situación e para ver que medidas se tomaban, e dende a Xunta de Galicia pois se decidiu facer un proxecto piloto de trampeo, non? Colaborando con varios investigadores da Universidade de Vigo neste caso, con asociacións de apicultores, con apicultores tamén que solicitaban que manterse nese grupo. Claro, porque ademais atacan moito as abellas de meleiras. Sí, efectivamente, e a produción de mel pois se veu moi mermada e sobre todo pois nese ano, non? Entonces, pois se puso en marcha ese proxecto piloto de trampeo en todo o territorio, donde íbamos a colocar unhas trampas, que tiñan que ser unhas trampas selectivas, porque, bueno, hai trampas nas que se caza todo tipo de insectos e tampouco podemos acabar con esa biodiversidade e esa riqueza que temos na nosa natureza, non? Entonces, pois aí se estudiou moi en detalle o tipo de trampa que se iba a utilizar, era unha trampa pois avalada por certos investigadores xa daqui do noso país, e facelo de maneira xeolocalizada, é dicir, collendo os datos, nós tiñamos datos de nidos xeolocalizados da temporada anterior, pois ir a eses puntos onde había presencia de velutina, porque si nos atopábamos que hai moito particular e moitos concellos que trampeaban, pero non tiñamos datos e ao mellor se estaba poñendo trampas onde non era necesario, non? Por lo tanto, este programa, este proxecto, tiña unha autorización da Consellería de Medio Ambiente cunha trampa moi selectiva, con esa xeolocalización das trampas, e tamén íbamos a controlar os insectos que caían nesas trampas, se era velutina, con unha formulación química moi concreta e selectiva. E o atrayente pois era moi concreto tamén, non? Entonces, ese ano 24, que foi ese proxecto piloto, a verdade é que colocamos cerca de 20.000 trampas por toda Galicia e capturamos en torno a unhas 113.000 raíñas de velutina. É certo que o ano 24 as temperaturas altas apareceron pois no mes de xuño e xullo, se retrasou ese verán, as condicións climáticas non favoreceron nada ao ciclo da velutina, pero si ben certo que estas 113.000 raíñas iban a crear eses 113.000 niños, porque cada raíña faría un niño, non? Os resultados foron moi positivos e no ano 24 nos topamos cunha baixada de nidos de velutina do 50%. Estábamos falando pois de 56.000 nidos a 29.000 nidos que pasamos no 24.
No 25, ahora mismo rematamos a de colocar as trampas, sobre unhas 19.000 trampas colocamos este ano e levamos capturados a 15 de xuño 200.000 raíñas, vale? Madre mía. Entonces, eu creo que o proxecto vai por bo camiño, que non temos, ahora mismo en datos de nidos, estamos con respecto ao ano pasado un pouquiño por riba, pero 400, 500 nidos por riba nada máis, e estamos moi por debaixo da media do ano 2024 e xa non falemos dos datos do ano 23. Entonces eu, pois, a valoración é moi positiva, o trampeo funcionou e, bueno, pois eu a verdad que estuve en contacto con todos os alcaldes de Galicia para comunicarse este proxecto e a verdade, pois, que todos mostraban o seu resultado positivo e que, bueno, estaban esperando a que os chamara para colocar as trampas nos seus concellos. A parte, sei que hai moitas asociacións de apicultores e apicultores particulares que están colocando trampas e que todo isto axuda. Isto é, pois, un traballo de todos en conxunto e desas charlas tamén que estamos dando por concellos alá onde nos chaman para tamén explicarle aos veciños o que estamos. É un problema máis serio que do que parece, verdad? Moi serio, sí. A verdad que os apicultores o pasaron mal e ainda o siguen a pasar mal, porque é un ataque directo e moitas apicultores que tuveron que desfacerse. Aparte do perigo que temos as persoas, aparte e do logo perigo, evidentemente, sí. aparte do perigo humano, hai unha perda económica importantísima. Sí, no, e aparte que están entrando xa na froita, no viñedo, xa non só é a mel, non? Entonces, pois é importante manter estas medidas, seguir frenando pouco a pouco e seguir traballando noutras medidas tamén que serán positivas para frear esta perda. As asociacións de profesionales do MEL ou de asociacións de veciños ou concellos, supoño que se poñen en contacto con vostedes e piden a fórmula ou llas autorizan ou lles van ustedes e o colocan. Os particulares debemos de facer experimentos na casa ou non é bo? A ver, nós estamos defendendo un trampeo selectivo, vale? O que non podemos é, porque pasa moitas veces, eu o mellor vin unha velutina e como lle teño pánico a velutina, coloco 8 trampas de velutina. E o mellor o que ten 4 nidos na súa eira de velutina non coloca ninguna porque como non lle ten medo e non lle preocupa, non pasa nada, non? Entonces, é moi importante saber onde se poñen as trampas, saber que tipo de trampas, por lo que comentaba anteriormente, pola biodiversidade e por ver que se está capturando. Nos incluso temos unha trampa que está diseñada para que algúns tipos de insectos salgan da trampa. Si caíron na trampa, pois teñen unha peza similar a unha brida e lle facilita salir desa trampa. Polo tanto, claro, trampear de calquer maneira e en calquer sitio non é o recomendable. E, bueno, eu falo deste trampeo, pois que ahora mesmo é a única maneira de colocar trampas en Galicia cunha autorización dunha administración, neste caso, autonómica tamén, que é necesaria. Claro, entonces vostedes teñen unha aplicación donde o técnico que vai e monta as trampas coa súa aplicación, a súa dosis, os seus produtos adecuados e logo geolocalizan ese árbol donde está posto para logo retirar e facer o conteo. E así ter os datos de a evolución de diferentes anos, non? O conteo se fai cada 2-3 semanas e levamos desde o mes de marzo. E é o que dura tamén un poquinho o produto, o efecto do produto. Sí, un pouco en función das horas, ahora dura menos porque, bueno, se evapora máis, pero, bueno, desde marzo é o que estamos contabilizando. 15 días, 3 semanas, efectividade do produto. Facemos as revisións por cada unha das trampas e para contar e rellenar tamén. Rellenar esos datos para que logo despois haxa, digamos que unha planificación para isto como vai, non? Efectivamente, logo pois hai uns estudios e uns informes a posteriori destes datos que se van a sacar ahora neste ano 25. Aquí temos moito mar e temos moito marisqueo. Que traballos están facendo ou que actuacións lle rebandan algunhas das cofradías para que vostedes fagan algún traballo de conteo, de muestreo ou de análisis de areais? Bueno, aquí estamos traballando coa Consellería do Mar na ría de Arousa, tamén en Noia, Ferrol e en Vigo, Pontevedra. Facemos mostreos tamén para Intecmar
e tamén facemos traballos de regeneración e de reinstalación con as bateas que temos tamén en mar para a reinstalación e a salvación do produto do mar que tanto, como ti ben comentas, sabemos moito aquí nesta zona. E tamén traballamos con eles. Señora Piñeiro, chegamos ao final deste camiño, pero ten un minuto ou menos para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntín, sobre Seaga ou sobre o que vostede queira. Ou como resumen desta entrevista. Bueno, eu creo que está todo dito, a verdad, pois que foi unha entrevista moi agradable e, bueno, eu aquí estes dous temas que máis destacaos que falamos de que se está facendo desde Seaga, a verdade, e nos momentos que estamos ahora mismo, lle faría un chamamento pois a todos os propietarios desas parcelas para manter limpas esas parcelas. E tamén é o que escoito sempre, e os que non as limpan, que pasa? Bueno, pois que o que non as limpen, pois que desde os concellos tomen esa posibilidade que teñen da execución subsidiaria, que ya encarguen a Seaga e que nos faremos pois esa limpieza. Son momentos que estamos vendo, sobre todo esta semana, de moi altas temperaturas. É verdad que ás veces non somos conscientes dos perigos que teñen os incendios, pero se os contamos a outros concellos onde tuveron o lume ao lado das casas, onde incluso hubo vítimas humanas, pois eso sería outra historia de relato, non? Entón, pois, bueno, facer un chamamento, sobre todo neste momento que estamos, a manter a nosa Galicia pois libre de incendios e actuar sobre a prevención. Señora Piñeiro, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, bo verán e moitos éxitos neste tipo de traballos. Moitísimas gracias a vos tamén por darme a oportunidade. Gracias. Un placer. Hasta unha seguinte ocasión. Nos vamos a publicidade e damando os patrocinadores volvemos e recibimos a José Manuel Abraldes, alcalde nacionalista do Concello de Barro, concello importante tamén, no cal vamos a ver que nos conta de estes 2 aniños que leva ao frente deste concello. Hasta ahora mismo, non o perdan. Programa ofrecido por Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pois, señoras, señores, xa estamos de novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a José Manuel Abraldes, alcalde do Concello de Barro. Moi boa noite, benvido, señor Abraldes, como estamos? Gracias por convidar. Antes de facer análisis de esta 2 anos a 50% da legislatura, me gustaría que dera a opinión de esta crisis de goberno sobre basada ou auspiciada ou empuxada pola presunta corrupción que estamos vivindo neste momento e que lle afecta ao Partido Socialista e ao goberno. Pois a mí pareceme realmente triste porque a nivel social
as persoas que nos dedicamos ao traballo institucional temos a responsabilidade de xestionar os fondos públicos para intentar mellorar a vida da xente, non? Entón, que aparezan este tipo de persoas por aí que o que fan é lucrarse dese papel institucional que teñen, pois eu creo que é moi triste, e é unha lacra que había que acabar con ela canto antes, non? Tanto os corrompidos como os corruptores, non? Porque cando estás nunha institución ves que a veces, bueno, hai quen pretende tantearte a ver como vas, e claro, a veces hai xente débil ou xente que realmente se mete na política para intentar chegar ás institucións porque xa ten ese objetivo de vivir dela, non? Entón, bueno, eu creo que fai un flaco favor á democracia, fai un flaco favor á sociedade e, bueno, e hai que pensar que a inmensa maioría da xente que nos dedicamos ao traballo institucional falo con dedicación, con esforzo, con acertos e erros, pero intentando facelo o mellor posible e non sei se pasa pola cabeza este tipo de situación, non? Pero se digo, eses poucos exemplos que a veces hai, que seguramente en porcentaxe son pequenos, pois destrozan a imaxe das institucións de maneira grave, non? E chegan as medidas ou habría que... Eu eso xa non entendo, o sea, son algo que se me escapa, non? Xa digo, eu creo que unha das cousas que escoitei estes días, que seguramente se tamén se perseguiran os corruptores, as empresas que sacan beneficio desa corrupción, pois ao mellor as cousas iban a mellorar. A responsabilidade, polo que lle toca por o representante do Bloque Nacionalista Galego, é só do PSOE ou tamén dos que apoian o goberno? A ver, eu creo que o problema da responsabilidade é o bipartidismo, non? Que se está asentando desde fai anos e que, según gobernen uns aos outros, pensan que, en todo caso, que se goberna, aparte de para mellorar a vida da xente, tamén para alguén sacar proveito, non? Pero, en todo caso, cando alguén apoia a investidura de un goberno determinado, non apoia por corrupción, nin por outro tipo de temas, apoia por intentar ver quen che pode facilitar máis beneficio, neste caso, como BNG, para que os investimentos no noso país, e mellor no noso país, pois estén ali defendidos, non? E eu creo que é o objetivo. O demais, cando estás ali, me imagino, que non é o meu papel, é exixir que este tipo de cousas queden claras e se sepa hasta onde chegan, non? Ímonos a Barro, que aí, digamos, que domina o territorio e máis ten todas as responsabilidades, ou casi todas. 2 anos, estamos no 50%. Que balance fai da xestión destes 2 anos? Pois eu fixen unha rolda de prensa a principios de ano. Evidentemente, son 2 anos, pero xa son 10 anos que se cumpriron outro día de estar de alcalde. E entón eu creo que este ano 25 é un antes e un despois para Barro, non? Porque se conqueriron 2 grandes obxectivos no que levamos traballando moito tempo, que son 2 investimentos centrais para o Concello. Un é o Centro de Saúde e outro é unha nova depuradora central na que levamos moito tempo a traballar. Entón, o balance non pode ser máis positivo porque conseguiuse que dende a Xunta de Galicia, pois, ao final apostaran por Barro para estes investimentos, pero ao mesmo tempo, bueno, seguimos desenvolvendo moitos proxectos de mellora da vida da xente, de mellora dos núcleos, de mellora das aldeas, estás asentando moita población. Fai unhas semanas vi unha información que decía que por primeira vez hai seus concellos pequenos rurais en Galicia que superan en índice de natalidade as grandes zonas urbanas, que o habitual era que a xente nova vivira nas zonas urbanas. Entón, entrou así un pouquiño de curiosidade e fun a mirar, e efectivamente Barro era un deses concellos nos que o índice de natalidade é superior ás zonas urbanas. Entón, iso quere dicir que estar facendo as cousas ben, que a xente nova aposta por vivir ali, a media de idade en Pontevedra é máis baixa, por exemplo, que en Pontevedra, e iso quere, a media idade en Barro é máis baixa que en Pontevedra, e iso quere dicir que temos un concello con un futuro moi importante, porque se a xente nova se queda a vivir ali e ven outra xente nova de outros lugares a vivir ali, quere dicir que, a vitalidade e o futuro do concello está garantizado. E iso é solo... Que factores xocan aí? Digamos que os concellos hai máis calidad de vida, hai un poquinho máis de tranquilidade, digamos que a ubicación de Barro, que está moi pretiño de os grandes, ou a gran cidade que é Pontevedra, pero tamén un polo económico que é principalmente o polígono de Barromeix, non? Xa non o de Sequeiros, sino o de Barromeix, non? Totalmente, a ver, que o polígono vaya tan ben e que funcione tan ben,
pois axuda a ese asentamento de persoas que poden traballar ali, non? Pero logo ao mesmo tempo, porque eu vexo a xente que se van a empadronar e ven a pedir licencias para facer casas, que todos os meses damos licencias para casas novas, porque, bueno, hasta agora non hubo ninguna promotora que desde que está o alcalde decidira facer edificación colectiva no San Antoniño, non? Entón, todas as licencias novas que se dan é de casas unifamiliares. Pero é certo que a xente precisa ter traballo, temos a ventaxa de estar cerca de Pontevedra, porque hai moita xente que pode traballar en Pontevedra ou en Caldas ou Carrosanés e desde Barro se chega a todos lados, e ao mesmo tempo servicios. Se ti tes uns servicios adecuados, eu que sei, por poñer un exemplo, o espazo de lecer que facemos ali en Barro, que é a ludoteca, pois vai a mitade prácticamente dos nenos e nenas que están en edade que poden ir, que é a edade escolar de infantil e primaria. Eso en porcentaxe con que respecto a outro concello é abismal. Bueno, pois quer decir que teñen un apoio, unha conciliación, un apoio tal, e logo que aquí temos moitas actividades das que poder disfrutar sin ter que desplazarse. Entón, eso creo que se xunta coa calidad de vida, de ter boas comunicacións, de ter bons accesos por núcleos, de poder facer casiñas e ter ali pois, comodidade de vida, pero ao mesmo tempo saber que se pode atopar todo en Barro case sin necesidade de desplazarte. E digamos que os novos veciños van máis a facer casa no rural, na aldea, casa unifamiliar, coa súa hortiña, coa súa historia. E que pasa con San Antoniño? Porque non se, digamos que desenvolve o cal é o proxecto de desenvolvemento, e así aproveitamos xa este Totalmente. Mira, no San Antoniño pegou un frenazo cando foi a crise do ladrillo, non? De feito, había unha urbanización preparada, con todas as licencias para facerse a 3 edificios máis, outras en marcha. Neste momento, para a licencia directa, podemos dar en un mes, 2 meses, licencias para facer vivendas para 300, 400 personas de golpe, sin problema ningún, porque son solares que están xa con todo. Son 400 familias. Claro, son solares que están preparados xa para mañán dar licencia, sin ningún problema. É certo que a crise do ladrillo, polo que me falaron algúns promotores, sobre todo algúns pequenos promotores que antes se metían a construir, é que teñen agora moitos problemas de financiamento coa banca, non? Entón, bueno, a banca ou aposta por grandes inmobiliarias ou demais, ou senón a promotores que antes se metían a facer un edificio, e coas ganancias que tiñan facían outro edificio, pois agora costalle máis, non? Bueno, tamén eu estou aí facendo xestións, sobre todo a través do Sareb, para ver se poñen no mercado uns terrenos que teñen ali, e, bueno, a ver se temos sorte e empezan a facelo. Porque si é certo, e está comprobado, non? E a xente do Sareb tamén me dicía que por os estudios de mercado que os fixeron, é que hai unha demanda enorme de vivenda colectiva en Barro. Entón, con que unha promotora... É o principal problema deste país. Claro, con que unha promotora se anime, bueno, porque, claro, ali o que ven a vivir sobre todo xente de outros concellos, os de Barro, máis ou menos xa teñen onde vivir, agora o que se busca é que veña xente de outros concellos. Entón, ver... E o núcleo urbano sempre dá outro tipo de cousas, non? De outra maneira, outros servicios, e menos gastos para o concello, porque, evidentemente, manter moita población no rural sempre é máis costoso que no núcleo. Agora ben, nos estamos encantados de que as nosas parroquias vayan como tiros e que vai aumentando a población, e a veces en núcleos pequenos que che vai a chegar ali unha familia, logo outras 2 familias novas con nenos e tal, bueno, pois danlle vida a todo o concello. Bueno, e, bueno, podemos parar neses dous proxectos dos que vostede fala, que é o novo centro de saúde. Cando sale obra a licitación e que plazos manexa o alcalde, señor Valdes? Pois mira, evidentemente a licitación foi na Xunta, pero os plazos que si me pasaron neste momento están redactando o proxecto, xa vimos o borrador de como vai, para que emitíramos, bueno, a nosa opinión a nivel técnico, desde os servicios técnicos do Concello, vai a quedar precioso. Entón, están ahora redactando o proxecto e o obxectivo da Consellería é de licitalo antes de que acabe o ano, para no 26 estar traballando. Pola nosa parte, imos aprobar estes días unha modificación de créditos para a conta do remanente, pois exercer xa a partir de setembro as nosas obrigas, que é despexar o solar, tirar os 2 edificios que hai ali, para que quede libre, para cando eles decidan xa licitar e ao mesmo tempo axudicar a obra, que por a nosa parte non haxa ningún freno, non? Entonces, bueno, eu penso que no 26, se non está acabado, posiblemente lle falte moi pouco, non? Entón, bueno, vai ser un servicio importante, porque ali hai unha edificación de 380 metros cuadrados entre 2 plantas, moi antigua, e aquí teñan previsto pois que fora 400 metros cuadrados por planta, que, bueno, polo que vin xa vai ser máis, porque terá un diseño moi bonito e moi cómodo para que sexa un centro de saúde de futuro, que non só sirva para agora as 2 plazas de médico, 2 de enfermería, matrona, pediatra,
e outras salas de usos múltiples, senón que poida ser unha edificación que se medra a poboación en Barro, que se abra outra liña de medicina de familia, que se abra outra liña de enfermería, o que faga falta, non? Entón, eu creo que está ben diseñado pensando no futuro e que por moitas décadas esa edificación cumpla o servicio que ten que cumplir. A que será destinado o uso? A que usos será destinado o vello? O vello a tirar, porque está moi mal, logo ti pensa que a planta de arriba está por un nivel inferior co terreno superior, polo cal hai moitos problemas para que non se inunde e tal. Entón, eso no seu día xa se aprobou unha modificación do planeamento para aí toda unha zona máis amplia que colle un cachiño do que é o parque de arriba, pois se dedique a edificios de equipamentos, non? Entón, o principal era este sanitario, era do centro de saúde, pero logo nós o que queremos é tiraron o centro de saúde vello cando xa este en desuso. Eu xa me encarguei de ir a firmar a compra da centralía telefónica que está entre o centro de saúde e unha zona que está baleira, que simplemente temos en Composteiro, para que teñamos aí 600 metros cuadrados despexados e que non teñamos ningún estorbo no medio para poder facer unha edificación que un dos usos principales que queremos é de atención á xente maior. Xa veremos a fórmula. Centro de día, centro de maiores... Centro de día, ou centro de estancia, ou como vexamos que se centra mellor, pero ese é o obxectivo que temos marcado. E a depuradora como vai a estación de tratamento? Como un tiro. Vai como un tiro, sabes por que che digo? Porque o venres pasado acabou o plazo de presentar os proxectos e eu desde que en abril pasado me reunín co novo director de augas, Roy, e máis con Gonzalo, co xerente, e lle levei toda a documentación e dixe, mira, tendes aquí o proxecto noso, temos todo feito, fixamos os estudios previos cando eu cheguei á alcaldía, porque vin que non podíamos chegar co saneamento a todo o concello porque non había depuradoras que deran o servicio. A partir de aí, mercamos os terrenos, 7.000 e pico metros, donde eses estudios nos dixeron, con todas as autorizacións e con todos os informes favorables de todos os organismos que interveñen, e logo, cando vin que igual se tardaba o proceso de que nos redactaran un proxecto, pois xa decidimos nos redactar ese proxecto, non? Entón, o proxecto rematado, cando cheguei a esa reunión, pois, bueno, pois agora o que faltaría sería a declaración de incidencia ambiental. E xe, non, a declaración de incidencia ambiental fai 3 meses que está aprobada favorablemente. Entón, estaba todo listo para contratar, non? Hubo que facer uns axustes que nos pediron porque neste medio tempo a Unión Europea sacou unha normativa moito máis exixente para os verquidos daquelas depuradoras para máis de 2.000 habitantes, que esta supera esa capacidade. Entón, fixemos esas adaptacións, eso fixo que subira o proxecto €500.000 sen ningún problema, e entón, bueno, por eso sabemos que foi fundamental ter todo perfectamente preparado para contratar, para que desde Auga decidiran apostar por Barro, non? Evidentemente, les poñen €3 millóns de fondos europeos, o Concello de Barro pon casi 800.000 euros de fondos propios, que foi o que eu lle garanticei. Eu teño no remanente €1 millón reservados para poñer a parte que lle corresponde ao Concello, que sea igual que os outros concellos tratado, evidentemente, pero nós temos reservado para iso, non o gastamos noutras cuestións menores, porque para nós a facer unha depuradora de futuro é unha decisión estratégica, non? Entón, bueno, deron os pasos o máis rápido posible. Agora, unha vez que decidiron facela, tan pronto nos pedían calquera documentación, se o plazo era 10 días, en 5 días estaba resolto, e entón, por eso, sacaron a licitación, pedironnos que acortáramos o plazo de execución, porque queren que a finais do 26 este rematadas as obras. E a finales de 26, como estaría o saneamento en Barro? Pois estaría que... Unha foto. Sí, a foto é que as depuradoras existentes neste momento no San Antoniño deixa de existir, hai un bombeo que vai a esta nova depuradora para poder esa sacala, que non dá un servicio adecuado, e iso xa permite tamén que a outra depuradora que temos na Portela, que dá servicio a parte das parroquias de Portela e Curro, tamén desaparece e se bombea a nova depuradora, e iso xa che permite meter máis núcleos desas dúas parroquias. Pero ao mesmo tempo xa vai haber outro bombeo pequeno que recolla outras canalizacións que hai nos lugares de Porto Romeo, nos lugares da Gandra e nos lugares da Lardoeira, que veñen xa para ali, que hai tuberías postas fai anos e para que non poden dar servicio. E a partir de xa empezamos a diseñar rede dos lugares máis cercanos cara aos máis lonxe para que se podan ir conectando, porque unha vez que fasen unha depuradora desas características é para que asuma o maior número... Que porcentaxe de veciños quedarían servidos a final do 26? A final do 26 van a quedar 1.400, 1.500 veciños. Temos 3.700 e pico, a depuradora está diseñada
para 2.600 e pico, case 2.700, pero tamén se deixouse diseñado para que nunha actuación de pouquiños meses se lle mete unha línea a maiores para chegar xa aos cerca de 4.000 veciños, non? Xa digo, temos 3.000, casi 700. E a máis, imos ahora ampliar a superficie a través da parcelaria que están facendo nesa zona para que nos quede máis superficie, para que quede ali espacio para a depuradora para 10.000 habitantes se un concello de Barro explosionara nas próximas décadas. O sea, inversión de futuro pensando sempre no que veña detrás, non? Que este a última en canto a calidade no tratamento das augas, pero ao mesmo tempo que teña capacidade de poder atender un aumento de población que se poidera dar en calquera momento. Fala vostede de o Concello aportará 800.000 euros. Como está o orzamento para este ano 2025 e situación económica do Concello? Pois mira, nos, desde que eu cheguei á alcaldía sempre fui moi prudente, non? Eu teño ali un personal técnico e administrativo moi riguroso e entonces, man a man con eles, sempre fomos facendo a maneira de que as contas do Concello sempre deran ben. Iso permitiunos, pois, ir que ano a ano foda quedando máis remanente, agotando o orzamento, buscando financiamentos fora de outras administracións, pero mesmo desde que estou de alcalde levamos investido do remanente pois, alrededor duns 3 ou 4 millóns de euros de fondos propios, que é moito diñeiro para un concello tan pequeno para o noso, non? Pero había. E ainda así, bueno, pois este ano pois, tiñamos 3 millóns de euros no banco de remanente, por eso que un millón é ese, non? O ter cartos no banco que nos permite que se o mellor durante o ano tes que adiantar un pago de 300, 400, 500.000 euros de obras que están financiadas con subvencións de outras administracións, non tes que esperar a que che chegue a subvención da Xunta, a subvención da Diputación ou, en algún caso, de fondos europeos, que fixemos un proxecto recentemente de cambio de iluminación, de aforro enerxético, e tuvemos unha subvención de 250.000 euros de fondos europeos. Se tes que esperar a que che manden os cartos, as empresas tardan en cobrar. Non. En Barro calquera empresa que acaba unha obra, certifícase, vese que está todo correctamente, presentan factura e como moito en 15 días no mes teñen cobrado, non? Entón, a sanidade financiera, a saúde financiera do Concello é moi boa e a máis no 2000, como a máis víamos as cousas que se podían complicar por culpa da pandemia, dixan, non, hai que dedicamos naquele momento, perdón, 2020, vale, perdón, sí. 2020, vale. cando foi a pandemia, vimos que podían vir as cousas mal, e entón o que fixemos foi todos os créditos que tiña o Concello, pois xa pagalos, liquidalos, e desde 2020 o Concello xa non ten ningún tipo de débeda. Ten remanente e ademais non ten ningún tipo de débeda. Están nos 3 millóns e... Sí, que? xa pasamos fai 2 anos dos 3 millóns e imos pouquinho a pouco porque non queremos facer números ficticios e ahora estamos en cerca de 3.200.000. 3,2 millóns. Bueno, e o fin de semana estiveron de festa. Pois sí. Festa máis importante de Barro. A festa máis importante de Barro, por menos a que organiza o Concello, logo unha romería moi importante, que xa ten moita tradición histórica e que veñen moita xente a visitarnos, que é a do San Breixo, non? Pero, independentemente desa romería, evidentemente a festa máis grande é a da festa do viño, porque ademais de ser festa do viño para a promoción dese produto tan rico e tan valorado de Barro, sirve como festa de todo o Concello, que quere decir que os veciños e veciñas disfrutan, que veñen familias desos veciños e veciñas que están fora e fan as súas comidas familiares, fan tal, e o encontro social alrededor da festa do viño, e logo que ven moita outra xente a visitarnos, non? Entón, a festa do viño é o evento máis importante porque é a que representa todo o Concello, e eu creo que, foi un éxito de participación, o tempo axudounos tamén, foi a primeiro ano no que o domingo tivemos que pedirlle axuda ás adegas locais porque nos quedáramos sin viño o sábado pola noite. Entón, eso é un síntoma de que... Había viño. As bodegas tiñen viño. Sin problema, pero foi un momento de estrés, non? Cando se empezaron a dar conta que nas neveiras xa non quedaba, non? E pedían unha marca concreta, e esta xa non queda, pedían outra marca, non queda. Entón, hai que tirar por lo menos das da casa, non? Entón, pois, eso quere decir que había moita afluencia, e logo, pois, que tamén a venta do viño, pois, tamén marcache un indicador importante, porque a veces, asocias de que a xente nova e tal, pois, que non tira tanto pelo consumo, pero era moi bonito ver que, xa dunha certa edad, evidentemente, que na que poden consumir un pouco de alcohol, pois con moderación, pero que compartían a súa botella de viño, que probaban isto, probaban aquilo, e iso é bo porque, sempre sendo con moderación, pois eu creo que o consumo dun produto tan arraigado na nosa terra, pois e de tanta calidade, pois sempre está ben. Claro, e iso, é unha das grandes escaparates, as festas gastronómicas, tamén para o turismo de fora dos concellos, non só dos organizadores.
situacións e plans de Río de Barosa ou Parque de Barosa? Pois mira, Barosa é un polo de atracción de visitantes bestial, non? Evidentemente é un espacio espectacular polo seu carácter patrimonial, polo seu carácter natural, polos dous. Entonces, eso hai que cuidalo moito. Ti tens que facer un mantemento, pero sempre respetuoso co que é, non? E eu creo que, ademais, tanto os visitantes veñen porque valoran esa situación de respeto pola natureza e respeto polo patrimonio. Entón, nós fixamos un investimento, fai, creo que 3 anos, de máis de 100.000 euros, simplemente para poñelo a punto, para todo aquilo que se fora desgastando ao cabo dos anos, pois poñelo a punto, mellorar servicios, mellorar a accesibilidade e demais, non? E agora estamos aí con un proxecto para mellorar os accesos desde a Nacional 550. Porque é unha preocupación que eu teño sempre o tema da seguridade, pero basicamente como seguridade vial, porque cando cheguei xa me dei conta tamén de que o tramo que hai de Camiño de Santiago do San Amaro cara a Portela, que é unha carretera provincial, a xente iba por medio da carretera provincial, entón, bueno, pediña a Diputación e pediña a Turismo que fixeran unha senda, peonalizouse prácticamente a Plaza do San Amaro, que convertiuse nun punto de encontro espectacular, como recibidor do Concello de Barro, de máis de 100.000 personas, ou 150.000 que pasan todos os anos por aí, como en Santiago, e Barosa é a despedida, non? Do noso Concello. Pasan de Barosa e se entran en Portas. Entón, eu tamén, fai tempo que me dei conta de que unha porcentaxe moi alta da xente que vai facendo o Camiño de Santiago vai a Barosa. Vai a Barosa, conocer Barosa, refrescarse, tomar algo nos bares que vai ali, ou mollar as pernas nas pozas que hai ali. Pero claro, van polo medio do vial. Non é un vial provincial, pero non deixa de ser... Non había acceso peatonal. Exactamente. Entón, hai unha vía de acceso peatonal polo medio do parque, pero o peregrino mira Google e non vai polo medio do parque polas sendas de terra, entendes? Entón, bueno, agora fixemos un proxecto para que haxa unha senda paralela ao que é o vial de circulación dos coches, achicarase o ancho, ademais da circulación dos coches, para que a xente vaya máis a modo, poránse lombos, con pasos de peóns, para que reduzan a velocidade, porque para min a seguridade de todos os visitantes que van ali é fundamental. É unha porcentaxe moi grande de visitantes vai andando. Canto asume o Concello e a Diputación? O Concello asume o 20%, a Diputación o 80%. É un proxecto de 460.000 euros e tal. E nós o que facemos é, bueno, utilizamos parte dos cartos que nos corresponden para obras do plan máis provincia e, bueno, pois poñemos a... Citou o Camiño Portugués, pero queda algo por aí e queda o acceso entre as naves estas, pero non me sale o nome agora. O cruce da... A ver, aquí o máis importante do Camiño Portugués para mellorar a seguridade é o cruce da estrada provincial que vai á estación da Portela. Esa. Claro, que eu cando cheguei era unha preocupación eso, a senda que che comentaba desde o San Amaro é a que chega aí a ese punto. Eu pedinlle á Diputación que metera ali uns lombos para reducir a velocidade, porque ademais o cruzamento faise nun cambio de rasante e é moi peligroso. Alguén me decía, meter un paso de peatóns. Non, se metes un paso de peatóns con un cambio de rasante é unha bomba de reloxería, non? Entón, eso hai que mellorar o todo posible ese cruzamento para darlle seguridade, porque logo hai outra estrada provincial que tamén se cruza, que é a que ven desde a Nacional 550 cara a Goya, por Valiña Romai, pero esa é unha reta que vai ser moito mellor. Aí non hai tanto pero ese punto concreto da estrada da estación de Portela Curro é un punto moi complicado que a da Diputación lle dixen que había que buscar a maneira, en algún momento ainda pensaron en se había posibilidades de baixar o cambio de rasante, algo, pero bueno, xa son solucións técnicas que les teñen que solucionar. Xa, pero que sigue sin, non? Sigue sin de momento. Sigue con reductores de velocidade, que fixo moito, porque queiras que non. Sí, claro, é un test que baixar o volumen, pero hai moitos períodos que a veces nin se paran a mirar que poden vir coches do arriba. Estamos chegando ao final e me fixo balance de moito, pero como está o matrimonio co Partido Socialista? Ben, a ver, eu xa nos conocíamos do ano 15 ao 19, cada un en todo caso ten as súas materias. Sí, porque do 15 ao 19 hubo coalición, do 19 ao 23 maioría absoluta súa, do BNG, e agora hai que volver a apoiarse co Partido Socialista. Agora estamos con un goberno de 8 concelleiros concelleiras de 11, polo cal 3 na oposición nada máis, entón é un goberno moi forte, non? Pero a relación que temos a ese nivel sempre é de respeto das materias de cada un. Xa nos conocemos, a mí xa me conocen tamén, saben que eu procuro que todo o mundo teña a súa responsabilidade e botar unha man no que faga falta e, bueno, gobernando con normalidade.
Pois, señora Abraldes, que lle gustaría decir? O polígono Barromeis, temos un minutiño por diante. Pois mira, que o polígono Barromeis... Porcentaxe de ocupación, case a venta, de venta xa vai nun 80 e pico por cento. Por eso. Quedan 12, 13 parcelas libres. Empresas. Que pasa? Que aínda quedan unhas cuantas parcelas das que están vendidas sin edificar, non? Bueno. Pero, bueno, vai moi ben, pero vai como un tiro. Claro, moi bons. E o fundamental é que a ubicación é espectacular, os servicios tamén. O Concello de Barro está poñendo 130-140 mil euros de fondos propios para axudarlle ás empresas nos gastos do ciclo da auga para que sea máis atractivo e teñan que ter menos custos anuales e outros 50.000 euros ou algo así tamén van para o mantemento, faise cargo o Concello e procuramos, bueno, pois que as empresas que veñen para ali se asenten como mellores como é posible. Pero logo hai un tema fundamental para as empresas e que está moi corrido por todos lados. Calquer proxecto, tanto dunha empresa que se quera asentar como dunha vivenda que quera facer calquera veciños dali ou que veñan para Barro, si todos os papeles están en regla, en menos dun mes teñen licencia. E iso eu creo que é algo que nos poñe sempre de exemplo por todos os lados e que todos me felicitan, e iso hai que agradecerlle aos traballadores municipales. Hai ali un interese especial no asentamento de población e no asentamento de empresas, e se veñen polo Concello, falan cos servicios técnicos e todo o que presenten xa ben revisado e con todas as bendicións dos servicios técnicos, non duran un mes en ter licencia. O de Sequeiros, como vai? Tamén está casi cheo, aí xa é de iniciativa privada, son unha vez máis pequena, máis tipo almacén e demais, pero coas mesmas condicións... Pero hai economía. Hai economía, coas mesmas condicións que o polígono público. Calquer proxecto... Pois agora sí, 20 segundos para que diga vostede o que queira ou que non lle pregunte sobre este paso por aquí, por esta edición de Falemos. Pois nada, o único que podo decir é que, bueno, a semana pasada, creo que foi o venres, cumpliuse 10 anos desde que estou de alcalde, que é un orgullo... Fixo referencia antes, xa non lle pregunto. É un orgullo e unha satisfacción pois exercer este papel institucional, que evidentemente a relación coa xente para min é unha das cousas máis bonitas que pode haber. Preguntaba outro día a un xornalista se eu despois de 10 anos son máis Xosé Manuel ou son máis alcalde. Mira, eu son Xosé Manuel sempre. A min gustame ser a mesma persona en calquer tipo de posto no que este. Isto agora é unha profesión que é circunstancial, que non é a miña profesión, é unha que me toca, porque os compañeros do bloque me pediron que me presentara e os veciños quixeron que ser alcalde, pero eu sigo sendo o mesmo de antes. Entón, a quen se lle pode solucionar cousas, soluciona e quedas contento, a quen é máis difícil, pois intenta botar unha man, e a quen se lle ten que dicir que, mira, isto non pode ser, tamén se lle di. Entón, eu procuro ser franco, teño claro que este é algo circunstancial, que estás o tempo que os veciños consideren ou que ti se permitan as túas condicións vitales, e logo a partir de aí, cando deixe de ser alcalde, seguirei sendo Xosé Manuel. Entón, o fundamental é que moi agradecido do apoio de todo o mundo, moi boa relación con todas as administracións, eso permíteche conquerir, sabes, a administracións de outro signo político, pois grandes investimentos, porque é un traballo, eu creo que serio, e que chegas ali con cousas xa moi masticadas. A veces é un traballo silencioso, porque eu creo que o mellor é iso, facer un traballiño tranquilamente, sin grandes aspaventos, nin grandes florituras, senón traballiño de formiga, e cando as cousas están maduras, están maduras. Eu creo que iso é o máis importante. E no 27 repite, non? De principio, se os compañeros do bloque queren, pois presentareime, porque eu creo que de momento a enerxía non falta, de novo a mesma ilusión, e logo o que decía a principio de ano, cando ves que este traballo tan largo, tan bons resultados, pois parece que te enche de satisfacción e tal, bueno, pois tiramos para diante e ainda podemos conseguir máis cousas. Señora Abraldes, un placer contar con vostede nesta edición do programa Falemos. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias e moi boa noite. Eu moi agradecido, encantado que me convidedes e que a vosa disposición. Un placer, hasta unha próxima ocasión. Nos vamos a publicidade e recibimos da man dos patrocinadores que fan posible este programa. Desta Santa Casa recibimos a Caridad González, primeira tenente alcalde do Concello de Muros, concellera de Turismo e de Cultura, e así que non, perdón, dentro deste tío, estamos aquí. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida.
A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, albariño 100%, de Viña Almirante. Pois de novo estamos con todos vostedes e lle damos a boa noite e a benvida a Caridad González, primeira teniente de alcalde do Concello de Alcaldesa do Concello de Muros e concelleira de Cultura e Turismo. Moi boa noite, benvida, señora González, como estamos? Hola, moi ben. Bueno, encantado, estábamos repasando que fai un pouquiño, vostede estuvo aquí nesta mesma edición do programa o 9 de abril do ano pasado 24, un aniño estamos aí dando a roda, pero hoxe toca un tema. E logo imos a Muros, porque polo que vostede foi convidada para facer a rolda da xestión municipal, pero antes teño que preguntar por situación política. Esta situación política que deixa a nivel Estado a presunta corrupción que afecta a xente do Partido Socialista e que, lóxicamente, por extensión, toca ao goberno. Que valoración fai vostede desto? A ver, eu creo que fixese unha boa exposición. Dixese a corrupción... Presunta corrupción. A presunta corrupción dentro de algúns membros do noso partido político. Non debería ser, en ningún partido político non debería ser. Agora, non é que o noso partido político sea corrupto, eso non é así. É que dúas ou tres persoas do noso partido resultaron ser presuntamente corruptas. O goberno creo que non lle toca isto, o sea, de todas formas, eu creo que debe ser para Pedro, para o noso presidente, para o noso secretario xeral, tuvo que ser unha sorpresa enorme, porque eu coincidín varias veces con Pedro e o seu criterio é clarísimo. Aquí, como di o refrán, el que las hace las paga, e aquí non se xoga a corruptelas de ninguna maneira. Eu estou convencidísima de que Pedro non sabía nada, nin o resto dos órganos do partido. Seguro que non, porque aquí en Galicia temos un montón de exemplos de que cando hubo a mínima duda, todo o mundo dimiteu porque é unha norma do partido. O sea, ti non podes estar imputado se non tens que dimitir. Tens que dimitir e tens que dar as explicacións pertinentes, pero eso non pode salpicar o partido, nin moitísimo menos, neste caso, o goberno. Lle parecen correctas as explicacións ou as responsabilidades tendrían que ir máis alá, incluso tamén as responsabilidades que poidan ter as forzas que apoian os outros partidos políticos que apoian, lóxicamente, o goberno? Eu creo que a explicación que dou Pedro é moi correcta. O sea, el foi o primeiro sorprendido, porque facía un par de días que algún deles estaba dicindo que non tiña nada que ver, que o caso Coldo non lle tocaba, e ao final, si é verdad, si eses audios que estamos escuitando son certos, porque eu non o sei, creo que de momento non o sabemos nadie. O sea, hai uns audios que están salindo e que bueno, que ao parecer son destas tres persoas. Si é verdad, desde logo, o primeiro sorprendido foi Pedro, porque eu teño a completísima seguridade
de que Pedro, se tuvera a menor duda, volvo a repetir, non contaba con esas persoas. Entonces, que a túa man dereita, que unha persoa da túa total confianza en un par de anos, te des conta de que non é a persona que ti creías que estaba contigo, iso ten que ser unha grandísima decepción. E con respecto ao resto dos partidos políticos, non falamos do Partido Popular, porque o Partido Popular está moi acostumbrado a eso. Entonces, convive con todo eso, e creo que o primeiro partido político estuvo condenado por malversación, partido político que está condenado por malversación. A eles seguro que non lle extraña, dice bienvenido al club, que non somos do mismo club, volvo a repetir, pero o resto dos partidos políticos eu creo que o entenderon perfectamente. Coñece a Blas García, o alcalde de Ames? Conozco a Blas, claro, compañeiro meu, además estuvo moito tempo traballando para o partido. Porque pide eleccións, a él lle gustaría que houbera eleccións, ou que convocara eleccións. Eu creo que a salida de Blas é moi lógica, porque Blas é un alcalde que está forte, un alcalde forte, e confía, e eu creo que confiamos todos tamén, e que o noso partido ahora mesmo está moi forte. De feito, as estadísticas están aí. Estamos por encima do PP varios puntos, e confiando en eso, creo que non debemos ter medo algún a convocar eleccións, pero para nada. Que pasa? O mellor estratega que temos no partido, sin ninguna dúbida, é Pedro Sánchez. E sabe moi ben o que está facendo. Imos a Muros? Imos a Muros. Sí, porque aí xogamos na casa. De Muros xogamos. Aí xogamos na casa. 2 aniños de legislatura e tamén de matrimonio co Bloque. Me gustaría que fixera balance das dúas cousas. De os feitos nestas 2 anos de legislatura e tamén a valoración de o pacto de goberno co BNG. Vale. Pois, eses 2 anos de legislatura eu creo que poderon ser un pouco máis áxiles. Eu confiaba, o meu grupo confiábamos que fora un pouco máis áxil, pero todos sabemos como funciona a administración. As cosas de Palacio van despacio. Pero bueno, fixamos moitas cousas que levamos no noso programa e encarrilamos outras que non estaban encarriladas. Estou falando das áreas que levamos nós. E que non estaban encarriladas, e conseguimos que volver ao cine a Muros, que levaba moitísimos anos sin haber cine en Muros. Estamos detrás de que levamos un premio en teatro, e conseguimos traer un montón de exposicións interesantísimas para o noso concello. Seguimos traballando para conseguir que ese cine París, que xo dixen aquí en moitas ocasións, que tanta falta nos fai para poder acceder á programación de cultura da provincia da Coruña, que eu coñezo porque fui deputada de Cultura, como sabes, e desde turismo apostamos moitísimo por desestacionalizar o turismo, porque Muros ten moitísimo turismo na época de verano, pero necesitamos outro tipo de turismo, e creo que o estamos conseguindo pouco a pouco, porque xa non é o mismo as Pontes, Semana Santa, incluso Navidades ou Nadal, que a xente xa se vai achegando máis a Muros. E outro día estuvimos na feira de Silleda, e, por certo, encantoume, porque non habíamos estado nunca. Eu aposto porque as feiras dan unha visibilidade moi real aos pueblos e as exposicións que faz ali. Eu estou segurísima que todo o material que conseguimos repartir ali na feira de Silleda, a xente vai se acordar perfectamente do nombre de Muros, porque fixemos unha degustación dos nosos produtos excelente, eu creo que excelente. Tuvemos un montón de xente e eu creo que o primeiro síntoma de que a xente se interesou foi que viñeron, degustaron, pediron documentación e do material que levamos trouxemos moi pouquinho material de volta. Que produtos levaron a Silleda? Pois mira, levamos empanadas variadas, empanadas de calamares da ría, empanadas de pulpo, e levamos varias empanadas. Despois levamos pulpo, mexillón, unha estrela, levamos mexillón, levamos berberecho, que tamén é unha estrela, sí.
e creo que non sei se vamos algo máis, pero bueno, con eso xa nos damos unha idea, non? Bueno, e a estas horas entraría ben, con un viñiño, non? Home, un viñiño e uns berberechos, un viñiño ou dous. Eu firmaba. Bueno, isto é o balance dos feitos, pero non me dixo do matrimonio, non sei como vai o conto. Pois o matrimonio, todas as coalicións son difíciles, Nós non somos BNG, somos Partido Socialista, vale? E non temos a mesma forma de pensar co BNG. Temos que falar moito, nós, desde o noso grupo, votamos moito de menos ese tipo de conversacións. Creo que deberíamos falar máis, non polo mero feito de que o BNG en esta legislatura teña alcaldía, que non quer decir que non teña que falar co resto dos números. Que depende de vostedes. Con nós, claro. Como? Que depende de vostedes. De que falemos? No, da alcaldía. A alcaldía depende de nós, claro. Efectivamente. Pero bueno, pero hai que pensar que é xente moi nova e que non sabe moi ben, creo que non o ten masticado de que depende moito de nós. Pero de outras formas, non fago un mal balance, porque conseguimos sacar cousas adiantes. Pero bueno, volvo a repetir, hai moitas cousas, vouche poñer un exemplo, que o Partido Socialista non estamos de acordo, entonces haberá cousas que si salirán adiante, que de feito os nosos programas son moi similares e hai cousas que bueno, que si hai que sacar adiante, outras cousas novedosas que o partido do BNG pois creo que era en este momento de sacarlas adiante, nós non estamos de acordo. Por exemplo, vouche poñer un exemplo de algunha das cousas. Están facendo unha ordenanza para combatir o feísmo do casco histórico, do casco de Muros. Non estamos de acordo con hai que combatir ese feísmo, pero que non estamos de acordo, nos non lle imos de ninguna maneira expropiar a propiedade de nadie. O Partido Socialista non o imos a facer. Entón, na última conversa que tuvemos, na última reunión, eu deixei-lo claro. Dixen, mira, con os paneos non podes contar. Porque o Partido Socialista non llevamos a quitar a casa a ninguén, nin a propiedade, a nadie. E quero dicir que hai cousas que non coincidimos, depois hai outras que traballamos perfectamente, o sea, que estamos de acordo, de feito, tiramos para diante, pero eu boto de menos dialogar un pouquinho máis, o sea, hai que falar un pouquinho máis. Hai quen dice que non se levan. Que non se leva? Dicen por aí, en Muros, alguén de Muros dice o PSOE e o BNG non se levan ben. Non, é unha cuestión de carácter ou é unha cuestión de carácter personal? A culpa do carácter sempre a teño eu, cando non é verdad, o sea, non é verdad, porque os do BNG tamén teñen o seu carácter, non vayamos a decir ahora que non, aquí todos temos carácter, máis, menos, mejor e peor. Pero bueno, creo que para ocupar estes cargos políticos hai que ter carácter, sin ninguna dúbida. Pero non é certo que nos levamos. Como non nos vamos a levar se a maior parte das cousas témolas que falar todas e consensualas? Como están os orzamentos? Pois aprobamos os primeiros orzamentos no primeiro ano de goberno e ahora mesmo estamos traballando moi seriamente, que eu levo tamén Facenda, nos orzamentos, pero tuvemos unha revisión de contas que estamos poñendo ao día e, sin dúbida, eu espero próximamente ter uns orzamentos outra vez encima da mesa, porque son das que creo que ten que haber orzamentos. Eu sí, o sea, hubo outras alcaldesas que decían que os orzamentos non valían para nada, e de feito, estuvemos en Muros sin orzamentos hasta que casi chegamos nos outra vez. É verdad. Eu non dixen que non, eu non dixen nada, eu digo que sí que son importantes, e foi o único que lle quixen decir, que os orzamentos son importantes, aquí en Madrid tamén. En Madrid tamén son importantes, por suposto, sí. E para verán, despois do verán, porque agora vai haber un poquinho de vacacións, cando considera? Pois eu espero que despois do verán, porque en agosto, sabes que as administracións prácticamente... Bueno, e no resto de turismo que lle toca, como están as praias, a bandeira azul na playa de... San Francisco. De San Francisco de Louro, sí. Moi ben.
tamén é unha aposta tamén dos dous grupos, tanto do grupo socialista como do BNG, que os gobernos anteriores decían que non era interesante a bandeira azul. Eu creo, nós creemos que sí é moi interesante a consecución da bandeira azul. Son servicios, calidad. Sí, traballamos para eso, conseguimos a bandeira azul. Como están o resto das playas, de limpias, de preparadas, de accesos, de Mira, eu creo que o resto das playas ahora mismo están ben, aprobamos outro día unha normativa de playas, de prohibido fumar, de defensa das dunas naturales, e creo que a xente de Muros de horario de visita de animales ás playas, e sobre todo tamén tuvemos unha reunión donde acordamos dotar de medios de accesibilidade as playas que teñen menos, porque casi todas teñen accesibilidade. Vale. E rutas, senderismo, miradores, o bonitismo de Muros. Venda Muros para os do lado da Cadarría, os de Pontevedra, os de Moraña, os de Barro, que acaba de marchar o alcalde. Sí, eu creo que a limpeza e o mantemento debería estar un pouco máis cuidado. Que pasa? Nos collemos un concello donde temos un problema serio de persoal, porque o Partido Popular nos dejou, a xente foi se xubilando e foi amortizando plazas, con lo cual, si seguíramos así, íbamos pechar o concello. El último que cierra que apague la luz, porque estamos con moi pouca xente. Entón, eu creo que o problema de que necesitamos mellorar esa limpeza, que si é certo que o necesitamos, é a falta de persoal que temos. A ría de Morosnolla, o camiño da ría de Morosnolla, é un bo produto, ten potencialidades, están, lóxicamente, a favor, vostede como responsable de turismo. Eu creo que ten moito futuro esa ruta. De feito, ahora sacouse a Volta da Gloria, que ven desde C, todo pola costa, e é unha ruta maravillosa. Eu non digo que non este ben a que ven pola parte de arriba, pero creo que se ti faz sendas para que a xente camiñe pegado ao mar e ver as nosas costas, eso gustalle a todo o mundo. E en Muros, especialmente, temos unhas rutas turísticas todo ano, pero potenciámolas un pouco máis en verán, que é a ruta dos petroglifos, que temos unha gran especialista no concello, e hai colas para facer esas rutas dos petroglifos e as rutas no casco histórico de noite, e ademais, a partir desde o ano pasado, tamén ofertamos de forma gratuita, igual que estas, que son todas gratuitas, no inverno para os colexios, e xa no verán para o turismo, máis turismo. Grupos. Sí, para grupos. Ofertamos tamén un día a semana unha visita pola ría en un barco. Anda. Sí. Bueno, e iso hai que anotarse, hai que chamar ao concello. Hai que chamar ao concello, sí, e anotarse, sí, claro. Porque hai moita xente, hai moita demanda, sí. Bueno, pero esas son actividades. E fáleme de eventos, de festas. Que pasa coas carrilanas? Castelo Rock, bueno. Mira, festas, Muros, creo que nos levamos a palma en festas. Bueno, creo que en Galicia hai festas en todo... Teña cuidado con eso, porque... Eu teño que defender o meu concello. Está claro. E como ves, son enamorada do meu concello. Entonces, festas moitísimas, moitas e boas, de calidad. Que pasa cas carrilanas? Yo non tengo ni idea, porque comigo non viñeron a falar nunca. Entón non podo opinar, non podo opinar. Eu reuníme con eles, non eu sola, a alcaldesa, eu e a compañeira de promoción económica. En dúas ocasións. Saliron dali, bueno, empezaron a reunión un pouco brusca, houbolle que decir que as cousas non van así, que están falando nunha institución e que hai que respetar a xente e os tempos e os medios. E desde aí, todo o que se publicou e todo tal, eu xa me perdín, porque comigo non volveron a falar absolutamente para nada. Eu son a de cultura, son a que con quen tiñan que vir a falar,
E digo aquí, digo donde queiran. Eu estou esperando a que veñan e que digan necesitamos isto, queremos firmar o convenio ou queremos pedir os permisos ou... Eu non sei nada deso, nada. Non chegaron por ali. Todo... É unha mágoa, un evento pena. deste tipo, non? Pero que... O atractivo que ten e a importancia que ten para o Concello, non? E que podemos facer o Concello? Non sei. Nada. Non estou preguntando nada disso. Nós estamos a disposición, dándolle axuda que lle damos todos os anos. Se non quere, nós non podemos facer outra cousa. Es un no quiero, eu creo que é un capricho de tres rapaces, porque incluso creo que Esteiro non está de acordo con ese tema, O resto de eventos, cales destacaría? Castelo Rock, un evento que o ano pasado... Estamos falando do mes de agosto, non? A primeiros. Sí, a primeira semana de agosto é o Castelo Rock. Este ano van cambiar o formato do Castelo Rock, van o levar un pouco máis, según vin o cartel onte, e están pendentes de firmar o convenio co Concello, que tamén ten un convenio económico, e creo que van levar un pouco máis, o casco van o levar un pouco o centro da vila, o centro das parroquias, o centro das plazas, que tamén me parece moi boa idea, o sea, pasa de estar na praia e no porto a facer unha gran festa para todos os veciños e veciñas e para toda a xente que se achega a Muros, interesantísima, tamén porque bueno, tamén hai xente que é dali, xente que naceu de Muros, grupos importantes que saliron dali, e que van a seguir apostando por eso. E logo temos a festa do patrón, San Pedro de Muros, a festa do Carmen, que é unha festa de tradición muradana de moitísimo tempo, e que a xente de Muros non entendería que non houbera a festa do Carmen, non o entendería, porque é unha festa, eu repito sempre, esta festa, a xente que está fora de Muros, a xente que está emigrada, incluso non emigrada, que vive nos arredores, en Santiago, en Coruña, buscan as súas vacacións para que lle coincida. Pero ahora mismo non solamente buscan que coincidan ca festa do Carmen, sino que a xente quer coincidir ca festa de Muros Miramar, que é unha festa que foi o Concello e que é unha festa do pueblo de Muros, porque se involucra todo o pueblo. Non fai falta que tienme esa xente, porque a xente está esperando por esa festa, a xente engalana as súas casas, as calles, a xente vístese de mariñeiro, aí colabora todo o pueblo. Se non fora así, tampouco sería posible esta festa. Pero ahora mismo creo que é unha das mellores festas que temos no Concello. Bueno, temos que ir rematando, pero antes me gustaría que fixera un pequeno balance ou exposición da promoción económica, tanto do comercio local como de as industrias, como de chan industrial, cales son os plans para esta legislatura. Mira, pois casualmente hoxe visitounos a xerente do polígono industrial para anunciarnos e para preguntarnos cales serían as condicións para instalarse, eu creo, unha gran empresa que non podemos decir o nombre, pero ali no noso polígono. Nós non levamos, desde o Partido Socialista, xa sei. Non levamos urbanismo, pero eso non quere decir que non estemos pendientísimos e que non nos vamos involucrar aí, porque tal e como me dixo a miña xerente é moi importante que todos empuxemos por ese proxecto, porque para Muros sería moi importante. Entón, unha empresa dun calibre bastante importante, que se quer situar no polígono industrial, que vai traer postos de traballo para Muros. Eu creo que aí non hai ni tú llevas urbanismo, ni yo llevo cultura, ni aí temos que empuxar todos hacia ese proxecto. E a oposición, o Concello. Todos. Claro. Eu non teño dúbida de que a oposición vai apoiar sin ninguna dúbida. Non teño ninguna, seguro que sí. E con respecto ao comercio, en Muros creouse o ano pasado unha asociación de hostelería que está a funcionar moi ben, que ven con nós este ano, apoiounos moito e apoiámonos nos a eles na Feria de Turismo, que estamos entre eles e nós chegando a acordos que creo que son tanto vos para o Concello como para eles, e bueno, creo que basicamente en ese sentido creo que é unha boa iniciativa. Bueno, lo celebro. Chegamos ao final do tempo asinado, porque isto vai así, pero ten o último minuto para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntei, por este paso nesta edición de Falemos.
Bueno, pois eu quero decir que aos veciños e veciñas de Muros que confíen en nós, que si seguimos sendo o Partido Socialista, sin ninguna dúbida, que temos identidade propia, que nos vamos a preocupar de que Muros vaya para adiante, de que Muros non se perdan as tradicións de toda a vida, que iso é moi importante, e de conservar o noso patrimonio, como é o Pozo Cachón, conseguir que o Cine París sexamos capaces de facer unha inversión importante en el, e de cuidar os nosos veciños e cuidar as nosas asociacións, tanto culturales como deportivas, e bueno, que a xente se sinta arropada e que sepa que o Partido Socialista estamos aí, que somos o partido da xente. Caridad González, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitas gracias a ti. Hasta unha próxima ocasión, moi boa noite, e bo verán, que está aí ás portiñas. Isto foi todo o que nos deu de sí con Caridad González, primeira teniente alcaldesa no Concello de Muros, co alcalde de Barro, con José Manuel Abraldes, e con Luísa Piñeiro, directora xerente de SEAGA, os Servicios Agrarios de Galicia. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.